todas e todos saben, e un programa aberto a calquera tipo de chamada. Creo que hai persoas que están especialmente enfadadas por o tratamento que neste sofá se lle deu o tema da manifestación Galicia Bilingüe e non podía ser menos que entrasen en directo. É o caso de Gloria Lago, presidenta de Galicia Bilingüe. Moi boas tardes, Gloria Lago. Hola, boas tardes. Isto é un programa en directo e pode vostede manifestar o seu enfado, a súa opinión, o que vostede queira e, vamos, non faltaría máis. Pois moitísimas gracias. Dende hai 20 minutos estamos a recibir moitísimas chamadas de xente queixándose polo tratamento que dieron vostedes a manifestación de onte. É dicir, onte o que houve en Santiago foi un grupo de persoas numeroso, tan numeroso como que a Quintana estaba chea, ainda que a Galega, pois as imaxes que deu non foron así, gritando liberdade. E para chegar a Quintana tivemos que recorrer as rúas de Santiago, protegidos polos antidisturbios, porque había unha serie de fanáticos que nos abordaban con pedras, tiraron botellas con canicas nas escaleiras para que non pudésemos pasar, e a xente, a pesares de todo, a pesar das cargas policiais, a pesares dos berros, dos insultos e das ameazas que recibemos a semana anterior, tentando disuadirnos para que non fósemos a manifestación, porque hai xente que non lle gusta a liberdade de expresión, a pesares de todo iso, a xente chegou a Quintana e berraba liberdade. E canto eso sucede por algo. Dicir, cando un sector da sociedade, un domingo de mañán con choiva, vai a Santiago a gritar liberdade, é por algo. E vostedes, o mellor non saben, ou non queren informar, do que está a pasar nas escolas de Galicia. Nas escolas de Galicia, en plena democracia, apartouse un idioma que é a lingua materna de moitos nenos. Hai un decreto que obriga a ter, como mínimo, todas as asignaturas troncais nunha lingua, que é unha das linguas de Galicia, pero non é a lingua materna de moitos nenos. É dicir, neste momento, moitísimos nenos galegos, a maioría, están a recibir na súa lingua materna, que ademais é lingua oficial, somente lengua e literatura española e, como moito, gimnasia ou música ou calquera outra asignatura que non é troncal. Eso o que causa é un gran malestar na xente porque non comprende que hai tempo defendía o uso do galego na escola con razón, porque había moitos nenos que non podían ser escolarizados en galego e apelaban á lingua materna, ás bondades de estudiar en lingua materna. E agora parece que non lles importa que moitísimos nenos galegos non podan estudiar nunha lingua que tamén é oficial e a materna deles. E aparte deso, anímase con moitas directrices para que nos centros un das linguas oficiais, que é o castelán, desapareza por completo. Nas webs, nos menús do comedor, anímase aos rapaces a cambiar o nome ao galego, fíxese vostede que cousa máis grave. Como? Eu estaría encantado, Gloria, de verdade, e é unha das cousas que penso facer, ponerme Xosé Manuel, porque me encantaría que me cambiasen o nome, que antes non podía facelo. Bueno, pois iso é o seu dereito, e nós o apoiamos, pero que non se pode facer é lavarlles o coco así aos rapaces, comprende? Bueno, gracias, Gloria. Eu respeto a... Si quere decir un momentiño máis, pero bueno... Bueno, o que quero decir é que onte o que se veu en Santiago foi algo moi grande. E había moita xente que estaba en contra da imposición, e non somente no ensino, tamén na sanidade, no comercio, e que moita xente o que quere é liberdade para escoller, o que quere é o que teñen todos os países europeos, porque aquí parece que somos o ombligo do mundo, e ás veces hai que mirar para fora tamén. Gracias, Gloria, moitísimas gracias. Bueno, non me deixan acabar? No, eu deixo de acabar, pero comprenderá que non podemos, e ademais é que o fago con total liberdade para que... Pois foi unha pena que en vez de invitar ao señor Carlos Callón, que é o que defende a imposición, non me chamaran a min, home. Gloria, está vostede falando bastante máis tempo que Carlos Callón, pero se quere, eu dedicolle máis tempo porque en ningún caso un programa en directo da Galega vai ser catalogado como de que aquí non pode falar a xente que queira falar e opinar. Mentras eu este aquí, diga vostede o que queira. Bueno, pero sin facer, por favor, insinuacións tipo os paraguas eran de non sei onde, era moi sospechoso. É que teño que dicilo, os paraguas eran do Foro de Hermo e levaban... Que paraguas do Foro de Hermo, de Dios? Gloria, dígame unha cousa, levaban a bandeira española e a Icurriña, sí ou non? Mire, de toda a xente que había na manifestación, mirei unha persoa que me chamou moitísima atención, que iba pola Praza do Obradoiro hacia Quintana, con ese paraguas que di vostede, un paraguas, entre milleiros de persoas que levaban un sí grande, vermello, que decía sí bilingüe. E nas fotos pódese comprobar. E non se pode ensuciar a imaxe dunha xente que está a recibir amenazas, que está a traballar sin medios, sin subvencións, comprende vostede, para defender algo no que creen. Que están deixándose a pel para defender as liberdades de todos. Gloria. Non se lles pode insultar dese xeito con insinuacións que non se poden probar.
porque hai que probar as cousas. Os periodistas saben que non se pode simplemente deixar caer as cousas. Hai que informar con seriedade. Doña Gloria Lago, eu entendo que son unha persoa absolutamente seria, por eso estivo vostede hoxe en directo Eu agradecelle neste moitísimo programa. que deixara entrar, porque a verdad que me sorprende. Un abrazo porque é a primeira grande. vez que podo intervir na galega. Pois aquí entrou vostede perfectamente sin ningún tipo de cortapisas. Moi boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Ben, bueno, pois nos vamos continuar adiante. Era unha chamada de Gloria Lago que pedía entrar en directo e non podía ser doutra maneira nun programa, nunha televisión pública con libertades como é a Televisión de Galicia. Non se pode contestar, claro. Eu agradecería que non, posto que si non parecería que que contestamos cando ela non pode defenderse ou tal. E isto non é un ataque, eu creo que é unha obxectividade, decir, bueno, Non pois se pode pontificar desa maneira, exacto, os datos de participación están aí, reflíctenos todos os xornais, e aínda que eu non podo estar máis en desacordo co tema do galego na escola, pero bueno, son opinións, Patricia, e entón eu creo que non hai... Xa o que tiña que decir xa o dixen non pensou. Claro, é que creo que xa quedou a cousa clara do que opinamos algúns e o que opinan outras persoas. Eu felicitala que fala un galego precioso. Por certo. Fala un galego Bueno, que...